claro, estamos falando da festa da palabra silenciada e xa saí tamén en varias ocasións, non? O silenciamento. Da miña época de concelleira, con respecto a María Xosé Queizán, eu creo que non podo non falar, igual xa non falo de nada máis, para non estender moito, pero non podo non falar da proposta que xurdiu do Consello Municipal da Muller, ainda que a levase eu as reunións porque era a máis executora, a proposta do Consello Municipal da Muller que conseguiu 365 apoios para solicitar a entrada de María Xosé Queizán na Real Academia Galega. Esos 365 apoios de mulleres que coñecían a María Xosé Queizán como activista, como escritora, e que sabían que merecía estar aí na Real Academia Galega. Todo o mundo sabemos como acabou a cousa, non? Non vou facer spoiler, non fago spoiler, isto é como Titanic, xa sabemos como acabou a cousa. Pero fronte a esa proposta, certo, e Fran Lorenzo dixera daquela no seu blog, fronte a esa proposta, a maior resposta que tocou foi o silencio. Houve un silencio enorme fronte a esa proposta. Propúxose, e claro, realmente, que ian dicir? Entón houve un silencio outra vez. Igual que o silencio fronte ás súas primeiras publicacións, que cando non había silencio había hostilidade moitas veces, pero neste caso houve silencio. Houve silencio fronte a esa proposta, pero ao mesmo tempo o que pasa moitas veces coas accións desenvolvidas pola propia María Xosé ou arredor dela é que son como mover a mesa para desfacer o puzzle, non? Se desmonta todo e entón hai silencio fronte a iso, pero tamén hai moita resposta. Entón, claro, houve silencio, pero tamén supuxo que se levantasen, se erguesen moitísimas voces. E puidemos ler apoios, puidemos ler artigos de Marga Romero, de Fran Lorenzo, María Reimóndez, ata chegar a un manifesto ou súas cadeiras celebradas de máis de 50 persoas que puxeron en riba da mesa, que puxeron de manifesto: podedes estar parados, pero isto é o que hai, non? E iso durou, non? Porque logo a SEGA tamén, pois tamén sacou o seu manifesto das espantallos, non? Dicindo calquera reclamación que se faga agora mesmo de visibilizar as mulleres galegas no noso sistema literario ten a débeda coa orixe da reivindicación feminista de que María Xosé Queizán entrase na Real Academia Galega. E todo ese proceso foi ilusionante por iso, non? Ainda que, bueno, podíamos ter momentos de inseguridade, de dicir que imos conseguido, non? Pero tamén tiñamos momentos de dicir isto non? Pero foi moi ilusionante tamén por iso, non? Por como serviron moitas veces as palabras de María Xosé para mover, para mobilizar, para falar, para reclamar, non? E creo que este foi un exemplo moi importante. Tamén é certo que teño que dicir tamén o que me encantou foi cando María Xosé dixo: non, eu non quero entrar, agora xa creo que xa chegou un momento en que podo dicilo, non quero entrar aí, non? E creo que eso foi mesmo me gustou máis que todo o anterior, non? Porque é ela, non? Era a persoa inconformista, que tamén o dixeron antes, non? A persoa inconformista, a persoa que nunca está cómoda, que sempre busca outra cousa, pero, sobre todo, ela pode que non estea cómoda, pero para min ten unha virtude maravillosa e un talento para poñer incómodos aos demais, para que moita xente se sinta incómoda coa súa palabra, silenciada ou non, e cos seus silencios tamén, non? Esa incomodidade é o que fai que tamén se movan moitas cousas, é o que nos ofrece ese espazo para poder ir metendo a patiña, non? Pouco a pouco, e ir conseguindo cousas. E claro que era xefa, e claro que estaba aí sempre petando, non? Nas conciencias de todo o mundo. Realmente, bueno,
esa unidade do movimento feminista en Vigo, con todas as fendas que poidan xurdir, porque, bueno, temos debates que ás veces abren fendas, que logo se pechan, bueno, pues a través desas reivindicacións comuns ou a través desas loitas comuns, non? Pero precisamente esa falta de acomodamento, esa falta de conformismo, esa permanente evolución, creo que realmente nos serve para mirar en perspectiva o pasado e aprender, pero tamén nos serve para o futuro, sobre todo en un momento como este, ¿no? Nos serve para o futuro porque é un faro, unha luz no que vemos que se poden entrelazar caminos e que se pode seguir loitando, e a proba é como estamos recuperando agora mesmo un texto publicado en 1980. Todo o mundo coincidimos e todo o mundo estamos de acordo na súa vixencia actual e no que nos pode servir no presente e para seguir camiñando no futuro. Así que moitas grazas polo acto, por convidarme a participar, que me permitiu a mí recordar moitos momentos con ela, e moitas grazas, por suposto, a María Xosé Queiza.